Xinzo de Limia e Castro Caldelas gozaron coa vistosidade, alborozo e musicalidade coas que as xornadas de folclore están a impregnar o verán ourensán. O rechamante dos seus traxes xunto coas danzas e música pegadiza que achegan os diferentes grupos folclóricos, froito do seu intenso traballo e ensaios durante anos, fan gozar os veciños e veciñas por todos os recunchos da provincia. A primeira quenda da xornada dominical foi Xinzo de Limia. Os limiaos foron testemunhas dun gran desfile, novidade nesta edición das xornadas de folclore. Desde o Parque do Toural ata a Praza Carlos Casares, as agrupacións chegadas de Colombia, Taiwán e Serbia despregaron toda a vistosidade e os ritmos cos que se gañaron os aplausos do público, especialmente dos máis cativos. Os máis ovacionados foron os membros do grupo procedente de Taiwán, que representaron na súa actuación as festas máis típicas do seu pobo, como son as danzas do dragón, as danzas relixiosas, as danzas de Aninovo ou de agradecemento á natureza polas colleitas. Todo o seu patrimonio está vinculado á cultura tradicional da China continental, pero non queren esquecer as danzas aborixes da illa, concretamente do pobo Hakka, etnia natural da illa e que mantén a cultura tradicional moi viva.